luns 1 de decembro de 2012 abrimos xa a último capítulo deste ano 2025 e facémolo, como sempre, como cada luns, pois con tempo de debate, con tempo de análise, de tertulia, de coñecer as distintas posturas que teñen os 4 grupos con representación 4 grupos municipais con representación no Concello de Santiago de Compostela. Hoxe andaremos en un par de asuntos, facer valoración dunha data marcada no calendario como é o 25N e o xeito que se celebrou en Santiago de Compostela non é exento de polémica e de controversia, que tamén chegou ao último pleno, un pleno onde, entre outros moitos asuntos, pois parece ser que non se aprobou o pagar algunhas das facturas que se deben a distintos proveedores. Imos a analizalo, que sucede, que acontece en Santiago de Compostela con estes dous asuntos, e imos saudar un por un os nosos contertulios hoxe. Xan Duro, Compostela Aberta, moi bons días. Hola, bons días, un saúdo a todos os radiointes. Marta Val, Partido Socialista, moi bons días. Moi bons días. Nerea Barcia, que se estrea, estaba o dicindo aquí por primeira vez nos medios de comunicación, representando evidentemente o Partido Popular. Nerea, benvida. Moitas gracias, moi bons días a todos. Como estás? As sensacións dunha primeira vez, un medio de comunicación, ben? Pois con moitas ganas de facer un pequeno balance de como está a nosa cidade, a verdade. Perfecto, pois benvida tamén, Manuel César, representando o Bloque Nacionalista Galego, BNG. Manuel, moi bons días. Moi bo día a todas e a todos, e tamén a audiencia, por suposto. Moi ben, pois quedan todos saudados, non só podedes escoitar este debate, senón tamén ás veces as expresións corporais tamén é un xeito de comunicar. Podedes velo en directo, agora mesmo en Facebook Live, e tamén na nosa canle de YouTube. Imos a comenzar, pois eso, sempre da miña esquerda á dereita, según se van sentando, un día tocalle primeiro a un, outro día a outro, e despois tempo libre para debatir. Este é un debate, non é unha entrevista, polo tanto, pois ese formato enriquecedor, non? De debatir, de interrumpirse sempre con moderación, non o segundo e medio, bueno, pois eso, o sentido común para levar adiante un debate. O primeiro do tema que quero poñer en riba da mesa é un tema que aqueles que siguen a actualidade de Santiago pois estivo moi en boca, o vivimos en primeira persoa. Tristemente me vin inmiscuído nesa situación, a situación pois no persoal bastante complicada, que nunca me acontecera dende os 18 anos que fago radio en Santiago de Compostela, teño 46, pero que sí que aconteceu no 25N. Unha protesta lícita, anunciada por parte do sindicato CIGA, que rematou as portas do Partido Popular, e onde, pois como medio de comunicación, acudín a poucos metros, neste caso desta emisora de radio, para cubrir esta información, e tivo que actuar a policía, tivo que arredarme. Eu estaba facendo o meu traballo. Eu non son protagonista nesta historia, fixemos a denuncia que temos que denunciar, pero sí que o Partido Popular criticou que nun día como 25N sexan as súas portas, sexan as traballadoras as que quedaran dentro, pechadas e custodiadas pola Policía Nacional. Unha protesta autorizada, unha manifestación autorizada que tiña todo o seu desenvolvemento aprobado, tamén o de finalizar as portas do Partido Popular. Xan Duro, valoración do 25N en xeral e valoración deste capítulo en particular que tivo Santiago de Compostela das mans da CIGA. Xan. Bueno, a valoración do 25N a nivel global do día, pois evidentemente é positiva. Houve moitísimos distintos actos reivindicativos en distintos formatos. É unha data, eu creo que central no ano e no calendario de reivindicacións, pero é certo, como ti apuntas, que, bueno, viuse todo un pouco opacado pois por unha manifestación que, como ben dís, estaba autorizada e tal, e na que é certo que eu vin imaxes desa concentración, pois que porque non me gustaron, que non me representan en absoluto, e que non creo fundamentalmente que beneficien a ninguén, e moito menos a causa do 25N, que sacan o foco do verdadeiramente importante do día. Pero tamén defendo na mesma liña de que é unha concentración, autorizada, exercendo un dereito constitucional,
que se pode criticar máis ou menos a oportunidade ou se pode criticar máis ou menos pois determinadas actitudes que puderan haber, pero a manifestación en sí non ten ningún problema, e sí que pois creo que determinadas posturas que se manifestaron neste caso por parte do Partido Popular pois eran cando menos un pouco contradictorias ao respecto do que acontece nos outros lugares do Estado, por exemplo Madrid. E mesmo o mércores o Partido Popular xunto co voto de Vox non permitiu aprobar no Senado do Estado Español pois tamén unha declaración de condena dun escrache con insultos graves ao presidente do goberno pois á porta do Senado. Entendo pois que se estamos a unha cousa eso de apoio ou non apoio en función de si me interesa ou non me interesa, pois é unha das cousas que me gustan un pouco da política e que intento non facer. Valoración de Xanduro, Compostela Aberta, Partido Socialista, Marta. Bueno, pois un pouco a valoración xeral tamén é positiva. Ojalá chegue un día no que deixemos de celebrar o 25N, porque ese día será o no que exista un consenso non que para nada debe haber diferencias, porque o problema hai violencia de xénero e estámoslo vivindo día tras día cos datos. Sobre este tema en concreto nos fomos moi claros no pleno, pero somos claros en Santiago, en Galicia e en Madrid, non como Partido Popular, que parece que en Santiago aplica unha diferente vara de medir en Madrid. Estamos a favor do dereito de manifestación, pero tamén entendemos que ese dereito de manifestación non ampara comportamentos intimidatorios, comportamentos insultantes, nin a un partido político, nin moito menos a un xornalista. Tampouco compartimos, e así o dixemos no pleno, que se deba de rematar unha manifestación diante dunha sede dun partido político. Compartimos, porque os partidos políticos son instrumentos democráticos e son instrumentos de participación política que se reconoce na Constitución. Cos partidos hai que dialogar, non nos podemos poñernos a manifestar. E máis inoportuno, tamén o dixemos, foi facer esta manifestación o 25N. Un día no que temos que unirnos, no que non podemos ter estos comportamentos. É dicir, temos que unirnos porque o frente contra o negacionismo da violencia de xénero é un tema no que temos que estar todos e non podemos dividir. Dito isto, nós estuvemos en contra do que pasou diante da sede do Partido Popular, estuvemos en contra dos comportamentos intimidatorios ante os xornalistas e votamos a favor da moción. Pero o certo é que xa o dixemos no pleno e tamén o volvemos a dicir agora, o Partido Popular adoece dunha gravísima falta de coherencia neste tema. Como dixo o concelleiro Xanduro, o mércores da semana pasada, o Partido Popular negouse a firmar unha declaración institucional para condenar Pedro Sánchez, hijo de puta, porque hai que decirlo con todas as palabras, Pedro Sánchez tiro en la nuca. Un partido popular, unha moción, unha declaración na que simplemente, entre outras cuestións, invitábase ás organizacións políticas a non usar mensaxes que promovan o odio hacia os adversarios. Invitábase a traballar a todas as forzas políticas para expulsar do debate político o insulto e o odio en aras de reforzar a nosa convivencia e os valores democráticos. E iso, o Partido Popular xunto con Vox non o apoiou, e iso é un problema moi grande, porque se queremos rebaixar a tensión, temos que rebaixar a tensión todos, e insisto, hai cuestións que deben de estar fora do debate político, porque realmente así vamos mal. Pois turno para o Partido Popular, houve distintas alusións, primeira intervención de Nerea Barcia sobre este asunto, 25N, e o caso concreto que aconteceu ás portas da súa sede. Non sei se vostede estaba dentro nese preciso momento, pero sí que outras compañeiras. Adiante. Sí, por motivos familiares non puiden estar ese día ali, pero son coñecedora de todo o que aconteceu. E as miñas compañeiras pois viron unha situación bastante incómoda. Ese día, o 25N, un día para erradicar, para facer máis unión, non, entre as mulleres, e que o vivimos foi todo o contrario. Dende o Partido Popular estamos en contra da violencia contra as mulleres, sexa cal sexa, non? Tanto física como psíquica, e a nós non nos representa. O que aconteceu outro día foi todo o contrario. Si estamos para protexer a muller, para darlle voz ás mulleres, para unirnos, ese día o que vivimos foi machaque, non? Contra as mulleres e contra as mulleres do Partido Popular,
que nin esas persoas que estaban ali fora sabían o que a vida que teñen esas persoas, se lles toca de cerca, se non lles toca de cerca. E claro, preguntámonos que querían acadar por rematar nunha sede local como é a sede local daqui do Partido Popular, que querían condenar ese 25N, quen creían que iba a estar dentro, porque ao mellor pensaban pois que estaba a conselleira Fabiola García, non? Así empapelaron as farolas que temos diante da sede. Que buscaban ese día? Ese día era o día para falar contra Fabiola García, para ir en contra das mulleres do Partido Popular, de verdad que non nos representa. E a mensaxe que tiña que chegar ese día era protexer a muller, que cada día hai máis casos de violencia, e foi todo o contrario. O mensaxe que circulaba polas redes era o que vivimos aquí o 25N. E así non hai forma de erradicar a violencia, senón que temos que, da igual o partido que sexa, porque a violencia non entende de cores, e creo que temos que estar máis unidas que nunca. Volvo a repetir, o que aconteceu outro día non nos representa nin as mulleres do Partido Popular, nin a calquera outra muller, e estamos seguros, e todos sabemos, creo que os que estamos aquí sentados, que o que aconteceu non é para gusto de nadie e as formas non foron as correctas, e menos nin que falar pois do que aconteceu contigo, non, Álvaro, que estabas facendo o teu traballo e increpan, non, a túa profesión, como que eras cómplice. Esas persoas que se estaban manifestando ali non te coñecen, non sabían realmente quen eras ti, pensaban que incluso podía ser un periodista do Partido Popular. No, ti estás facendo o teu traballo, e o que se amosou ali era unha desigualdade e unha desunión de todas as mulleres, e a verdad que é unha mágoa que o día 25N quedara esa imaxe e que se fora aínda a día de hoxe, que sigue sendo tema de conversación e un tema que está moi presente, e a verdade que é unha mágoa, porque había que dar importancia a buscar outras solucións para a muller. Manuel César Bénega, nesta primeira quenda, e despois xa podedes debatirse, que hai algo para debatir neste punto. O 25N para nós é un día de loita e de reivindicación de loita contra a violencia das mulleres, e así o celebramos e o levamos celebrando desde hai moitos anos, desde unha posición pacífica e de concordia con todas as forzas políticas. Evidentemente hai cousas que a nós tampouco nos gustan que acontezan, lóxicamente nós sempre defendimos os nosos posicionamentos políticos pois a través do diálogo e de chegar a acordos coas distintas persoas e forzas políticas. O que pasa que neste caso pois tamén, independentemente de que hai comportamentos que non nos gusten, pois tamén podemos observar que desde o Partido Popular pois a veces estás utilizando un certo victimismo contra eles con respecto a determinados actos, que a vara de medir que utilizan pois é moi elástica, eles pois tamén teñen feito pois manifestacións diante de algún partido político e tamén pois están blanqueando pois a unha forza política coa que están gobernando en moitas comunidades autónomas e moitos gobernos, que é unha forza política negacionista da violencia contra as mulleres, e ese tipo de actitudes tampouco son boas, non? Que digamos que haxa esa diferente vara de medir. Non hai moitos meses vimos ao presidente da Xunta e a conselleiras e conselleiros aplaudindo a un presunto pois un presunto acusado de exercer a violencia contra as mulleres. Entón ese tipo de actitudes tampouco axudan a que haxa ese tipo de digamos manifestacións máis pacíficas que, como digo, non compartimos e que tampouco nunca apoiamos, non? Bueno, esta é unha primeira quenda, entramos en tempo de debate porque aquí hai certas alusións, e o 25N que a priori a cidadanía entende que debería ser todos do mesmo lado da corda, e polo que estamos vendo, pola síntese que estamos vendo, tamén hai trifulca política no 25N. Sí, a ver, nós o Partido Socialista danos a sensación de que tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego en determinados temas deste debate parécese ligeramente. Me explico. O Bloque Nacionalista Galego gostalle moito condenar cando a CIGA se mete coa vestimenta da concelleira. A mí, realmente, igual que me parece fatal cando un concelleiro do Partido Popular de Santiago
criticou a vestimenta da nosa vicepresidenta Goberno, a mí me pareceu fatal, tamén me parece, un concelleiro do Partido Popular tamén me parece fatal, é dicir, me pareceu fatal que o Partido Popular non desautorizara esas declaracións, porque hai que desautorizalas. Tamén me parece mal que a alcaldesa non desautorice esas declaracións. Hai que ser máis contundente. A alcaldesa ten que desautorizar o comportamento da CIGA diante da sede local do Partido Popular. E o Partido Popular ten que desautorizar as manifestacións gravísimas que se producen diante da sede, por exemplo, do Partido Socialista en Ferraz. Ou tamén ten que desautorizar a un presunto conselleiro imputado por temas de violencia de xénero. Entonces, por desgracia, o que estamos vendo é que ningún desautorizan a uns, nin outros desautorizan a outros. Entonces, aquí hai un problema de fondo bastante importante. Mire, sí, non dubido que o Partido Popular este en contra de violencia de xénero, eso faltaba, pero é certo que hai xestos que realmente non axudan. Dixo o meu compañeiro Manuel, eu dixen antes tamén que hai determinadas cousas que eu vexo que non me representan, da manifestación esa do día 25 de eno, pero igual que o digo eu abertamente que hai imaxes que non me representan, eu creo que preguntaría a Nerea si vera todo o Consello da Xunta aplaudíndolle a saída dun home acusado dun delito delito de agresión sexual, pois se ela se sente representada nesa imaxe, porque igual que non me sinto representada nunha, eu creo que o Partido Popular nese caso pois está transmitindo unha mensaxe moi confusa ao respecto da violencia de xénero. Hai continuas alusións ao PP, pero pediu tamén Manuel César e despois, evidentemente, Nerea. A ver, eu acabo de decir que a miña organización, o Bloque Nacionalista Galego, non comparte determinadas actitudes nin comportamentos, sempre defendimos o noso posicionamento político desde unha postura pacifista e pacífica, e hai cousas que non nos gustan que acontecesen, pero tamén a realidade pois é a que é. Moitas veces pois acontecen cousas tamén que non todo o mundo e próximo ao seu ámbito, a súa contorna, e tampouco condenan determinados comportamentos. Eso é o día a día pois na realidade. E o Partido Popular, volvo a decir, pois unha cousa é, digamos, condenar feitos e outra é a realidade de que están levando adiante. 1 millón de menos en políticas para a igualdade, pois apoiar a un partido que é negacionista da violencia contra as mulleres. Eso é importante para mudar a realidade. Eso son políticas, o outros son feitos, o outros son pois palabras simplemente. Claro, mencionou tanto Compostela Aberta como o BNG que non lle gustaron certas actitudes, algunhas actitudes. Non sei se queredes mencionar as actitudes que non vos gustaron, máis que nada por visibilizar aínda máis esas actitudes que non vos gustaron, ou deixamos así en termos xerais algunhas actitudes, antes de que poida respostar Nerea. Eu, como actitude, se refiro xa o feito de realizar unha manifestación así diante da sede dun partido político local, a sede local do partido, non o partido político local, mal expresado, a sede local do partido político, pois non é o máis acertado nun 25N, porque, insisto, saca o foco do realmente importante. E eu creo que tampouco é defendible pois actitudes de agresividade respecto de, pois, sí, dun medio de comunicación que está facendo o seu traballo, sen dúbida. Eu acabo de decilo, pertenzo a unha organización política pacífica, pacifista, e nunca vamos a utilizar determinados comportamentos que teñan que ver con violencia ou con actitudes de non respeto, pois nunca vamos a utilizar. Eso ten que quedar meridianamente claro. Que penso que verbalizalo penso que suma, que engade moito a este debate. Nerea, moitas alusións. Sí, a verdade é que sí, ningún partido está libre de ningunha acusación de violencia de xénero, pero eu voume centrar no que aconteceu outro día, porque é preocupante. Estamos gobernando a cidade de Santiago e témolo de preto, non? Entón, por que nos desviamos? O sea, temos que centrarnos no que está pasando aquí en Santiago e darlle unha solución ao que aconteceu.
si vostedes son pacíficos e si vostedes pregúntome eu que pasaría se isto acontecera na sede do Bloque Nacionalista Galego. Iban a vostedes a deixalo pasar por alto, pero claro, como aconteceu na sede do local do Partido Popular, entón aí somos pacíficos, non condenamos. O que se viu foi algo grave, foi algo 25N, que estamos ese día para a defensa da muller máis que nunca. Nesa sede había moitas mulleres traballando, non só as concelleiras, que somos un gran número de concelleiras mulleres, non? E que pretendían? A quen estaban buscando? Que pensaba que estaba aí Fabiola, que estaba o presidente da Xunta? Que querían acadar con iso? E dentro do Partido Popular, reitero, dentro do Partido Popular e dentro do Partido Popular de Santiago, e eu como muller estou en contra da violencia de xénero, sea cal sexa a violencia. E reitero, cada vez hai máis casos de violencia. Por que non nos centramos en programar, en dar visibilidade a todos estes casos de violencia e non agochar e darlle unha visibilidade á violencia, que é un problema que temos a pé de calle, e nos deixamos que somos pacíficos? De que sirven as camisetas de contraviolencia de xénero que quedan ali en caixas guardadas? No, invirtan en darlle prioridade, en darlle servizos ás mulleres que están sufrindo violencia de xénero. Tanto que din que son feministas, que están en contra de toda a violencia. Por que non traballan en intentar, en dar un paso máis alá, intentar erradicar esa violencia de todas as mulleres de Santiago e de arredores de Santiago, que son moitas as que o padecen, son moitas, reitero? Por que non se centran niso? Por que non condenan esta situación que vivimos outro día? Volvo a preguntar, que pasaría se isto acontecera na sede local do Bloque Nacionalista Galego? A ver, o Partido Popular é especialista en desviar o foco de interese, non? É que Santiago non é unha illa e o 25N é un día de reivindicación, pero é que a loita para erradicar a violencia contra as mulleres é todo o ano, e son as políticas que se fan en todo o ano, e son os acordos con que se chega a gobernar con Vox, un partido, volvo a repetir, negacionista da violencia de xénero. Entón, non se pode focar todo nunha manifestación que, lóxicamente, o Bloque Nacionalista Galego non convocou nin apoiou, e esquecerse do que fan o resto do ano, reducindo os orzamentos para políticas de igualdade, apoiando a presuntos acusados de exercer a violencia contra as mulleres e apoiando a partidos que son negacionistas da violencia contra as mulleres. Eso é o que acontece todo o ano. Eu creo que obviar eso pois, é, digamos, negar a realidade na que vivimos. Quen quere desviar o tema? Mais que vostede, señor César, estamos falando do 25N, do que aconteceu na sede local do Partido Popular, recortar presupostos. Eu pregúntome, que está facendo o Concello de Santiago para fomentar e para erradicar a violencia de xénero? Creo que para erradicar todo isto hai que empezar desde cero, desde o máis pequeniño, non? Somos Santiago, un concello pequeno, e somos os máis próximos ás víctimas de aquí de Santiago. Que está facendo o Concello de Santiago? Mais que recortar, de non apoiar listas de espera para que as víctimas poidan ser atendidas por psicólogas que hai unha no Centro de Información á Muller, falta de abogados, falta de recursos, e iso é de Santiago de Compostela. Comecen vos dando exemplo para que e dando servicio ás víctimas dende o local, dende Santiago, porque recórdolle que vostedes están gobernando Santiago, débense de preocupar por Santiago, e non quero desviar máis o tema. O que aconteceu outro día foi moi preocupante. Marta, vale, depois responde César, tamén pide a palabra Sanduro. Sí, a ver, sí, moi breve. A ver, primeiro simplemente quero decir como tema puntual que o Bloque lle costa moito condenar as accións da CIGA, e iso estamos vendo, iso é así. Dito isto, de verdad, que o Partido Popular nos dé leccións, sexa local, autonómico ou estatal, leccións no Día da Muller, é bastante triste, porque a primeira lección ten que pasar por non pactar con un partido negacionista da violencia de xénero, porque é moi serio a involución social que se produce
é terrible. E iso é moi, moi, moi importante. E sobre o tema do CIN, o digo, eu non vou a defender a acción do goberno, nin moito menos, pero hai unha lei autonómica que dice que o CIN debe ser financiado tamén pola administración autonómica, e hai unha lei autonómica, un decreto que establece un número de efectivos mínimo. Creo que a Achega, que dá a Xunta de Galicia, apenas consigue financiar media pata de un efectivo. O decimos así de claro, porque ás veces poñemos o ventilador e espallamos competencias nas entidades locales, competencias sin recursos e sin persoal, porque como podedes ver, o Concello de Santiago ten un problema moi serio de efectivos. Bon, acabo de decir a señora Val que a Xunta de Galicia e o Partido Popular é especialista en eso, en repartir competencias que lle son propias, a ver a donde poden caer, quedarvos con eso, pero o financiamento non mo lo damos. E nos, lóxicamente, nestes dous orzamentos que aprobamos, o que fixemos foi aumentar o financiamento en todo o que ten que ver con políticas de carácter social e de axuda pois, a muller e políticas que teñen que ver con igualdade dentro das nosas posibilidades, porque non son competencias propias nosas. O que pasa que a Xunta, pois, ao final decide pois que sexan os concellos quen asuma as competencias que son propias deles sen traspasar o financiamento necesario. Xanduro, sí, e depois Nerea pide tamén a palabra de novo. Eu creo que Nerea igual caes nunha pequena contradición, porque estás dicindo, e comparto totalmente o que dis de que o importante é a violencia de xénero, pero sempre acabas desviando o que aconteceu diante da porta do sede local do PP. Si estamos a violencia de xénero, estamos a violencia de xénero. Outro xa falou, bueno, falamos todos os desta mesa, falou Álvaro no seu momento, o que opinábamos sobre acontecido aquí, pero vayamos a violencia de xénero. Non hai moito tempo, hai unhas semanas, uns días, o Consello de Contas sacou un informe sobre, eu creo que bastante demoledor, sobre a situación das políticas de violencia de xénero en Galicia, onde fai unha serie de recomendacións que xa apunta onde están as carencias, e leo literalmente, apunta a necesidade de reforzar a prevención profesional, as estruturas, mellorar a evaluación, garantir a transparencia da relación cas entidades que traballan sobre o terreo, que nun territorio marcado pola dispersión rural e as desigualdades de acceso aos servicios, estas carencias adquiren aínda máis relevancia, e en resumen, que Galicia sigue sen articular unha política sostenida e eficaz para erradicar a violencia machista. Dixo ben Manuel, as competencias son as que son, e sobre violencia de xénero, a pesar de todo o que podan facer cada un dos concellos deste país, que debe facer no máximo que poda, as competencias son do Partido Popular, e hai que recoñecer que neste aspecto está fracasando, e non só o Partido Popular, estamos fracasando como sociedade, pero o Partido Popular, a Xunta de Galicia neste caso, ten unha responsabilidade moi grande. Aquí cando nada interesa, a culpa é da Xunta ou a culpa é do Partido Popular, verdade? Desvían o tema, desvían vostedes. Porque aquí o que vimos a falar é do 25N, do que aconteceu diante da sede do Partido Popular. Non vimos a falar que a culpa é da Xunta ou deixa ser da Xunta. Vimos a falar do que acontece no Concello de Santiago. Quen goberna o Concello de Santiago? O Bloque Nacionalista Galego. Vostedes non condenaron isto, vostedes non condenan isto. Vostedes están a condenar isto, condenaron isto. Señora García, vostede ven a falar dese como se fose o seu libro, pero o tema é moito máis amplo. O tema da violencia de xénero é moito máis amplo do que aconteceu o día 25 diante da sede do Partido Popular. Sí, pero o tema concreto é iso. Eu non veño aquí a falar do meu libro, eu aquí veño a falar en voz de todas as mulleres de aquí de Santiago e das miñas compañeiras que estiveron aquí outro día e que tuveron que vivir todo iso que viviron diante da sede. Está ben que representa todas as mulleres do Concello de Santiago. Claro que sí. Sí, claro que a represento. E estoulle dando a voz a moitas mulleres que me falaron polo acontecido outro día, dicindo que non lle representaba. A imaxe que deron esas mulleres non foi a imaxe que queremos dar das mulleres de Santiago, porque ese día para unirnos máis que nunca, para loitar contra a violencia de xénero. Fagan políticas efectivas. Fagan políticas efectivas. Non, a competencia é súa. Faganas vostedes. A competencia é súa. Nos estamos la facendo dentro das nosas posibilidades e dentro do noso orzamentaria. A competencia da Xunta de Galicia, pois que a exerza, que eu son concelleira de Santiago do Partido Popular. Vostedes son os que están gobernando Santiago, vostedes son os que teñen que loitar
Vostedes gobernan ou non están gobernando. Pois son os responsables vostedes. Sí, pero quen tenga competencia en esta materia é Sigo a Administración dicindo, Autonómica. botamos balóns Eu fora. quería lanzar Sí. unha pregunta similar tanto ao Partido Popular como ao Bloque, na liña do que acabamos de decir. O Partido Popular de Santiago desautoriza o Partido Popular de Madrid, o Partido Popular Nacional, por non firmar esa declaración institucional e por non condenar Pedro Sánchez tiro en la nuca. Desautoriza. O Bloque Nacionalista Galego desautoriza os comportamentos insultantes que hubo contra compañeiras e compañeiros do Partido Popular local de Santiago diante da sede local e contra periodistas. Desautoriza. Creo que ningún outro desautoriza. Entonces, realmente, volvo ao inicio da miña argumentación. Son iguales en este tema. A ver, señora Val, eu xa dixen que hai comportamentos que nos Hai que poden gustar, hai que condenar, hai que ser claros, tajantes. hai que facer políticas, hai que facer políticas. Totalmente de acordo, as palabras levas o vento. Hai que facer políticas e hai que investir pero hai que diñeiro. condenar os malos E comportamentos. hai que ter actitudes coherentes e non gobernar coa extrema dereita, que son negacionistas. Hai que investir diñeiro en políticas de xénero. Vale. Nos xa dixemos que hai comportamentos que non compartimos. Alguén máis quere sumarse xa para ir rematando ese tema e sacar o seguinte? Eu creo que expresamos todos a nosa valoración sobre o acontecido diante da sede do Partido Popular claramente, e creo que estamos de acordo. O importante é o que pasa a partir do 25N e que se pode facer e non facer en todos os ámbitos competenciais sobre a violencia de xénero. Bueno, pues primeiro dos temas, que era 25N, un balance de como se vive en Santiago, e tamén dentro deso, precisamente, o que aconteceu ás portas do Partido Popular, da sede local do Partido Popular aquí en Compostela. Isto foi o que quixeron entrar a debatir os nosos 4 contertulios: Xan Duro, Marta Val, Nerea Barcia e Manuel César, aqueles que se incorporan 12:36 en directo, en calquera momento tamén en vídeo podcast, en Facebook Live, en a nosa canle de YouTube. Acaba de acontecer aí relativamente o pasado xoves, un pleno, despois daquel pleno extraordinario da aprobación do pago das horas extras, policía local, bombeiros, pois trasladábase o pleno. 6 horas e pico de pleno, 6 horas e media, polo menos eso é o que vimos na canle de YouTube, con distintos puntos, e un dos puntos que despois tamén se trasladou a cidadanía con comentarios e aseveracións é a non aprobación dos pagos de algunhas das facturas que o Concello de Santiago debe a distintos proveedores, a distintas pymes, empresas, autónomos e demais. Houve unha votación, estánse a culpar pois o Partido Popular de absterse en ese punto e de, por tanto, non contribuir ao pago desta cuantía, que non sei canto é o que se debe, pero bueno, estamos en tempo de debate ata unha para coñecer todos estes datos deste punto concreto, que penso que moitas familias, moitas empresas, moitos autónomos, outro día protesta dos autónomos onte en Santiago de Compostela, que xa se están pasando canutas, as estamos pasando canutas. Este punto concreto do pleno, como o viviron as 4 forzas con representación, e despois a ver se hai debate. Venega, que pideu a palabra. A ver, o que aconteceu no pleno deste xoves é bastante inaudito, que a oposición, parte da oposición, o Partido Popular vote en contra, e os concelleiros non adscritos que se absteñan, e que non se paguen 1.300.000 euros en facturas, e que é algo inaudito, non ten acontecido pois nos últimos tempos. A señora Val sabe o ben, que foi concelleira tamén de Facenda, é algo que non se ten feito durante estes últimos anos. Eso implica pois a sensibilidade que ten o Partido Popular cara ás pequenas empresas, as PEMES, os autónomos, pois que están deixando de cobrar ese diñeiro. E despois, que tan críticos son co período medio de pago deste Concello, que están facendo é aumentar artificialmente o período medio de pago. Estas facturas podían estar pagadas a día de hoxe, podían estar pagadas, sin embargo van a transcorrir, non sei, cando se leven a un próximo pleno, pois a súa aprobación. Entón, isto é a actitude de responsabilidade que vemos, de irresponsabilidade, non? Que estamos vendo no Partido Popular nestes momentos.
vosso turno, como que irades collero. Marta, sí, veña, eu mesma. adiante. A ver, eu vou a empezar dicindo en primeiro lugar un sentimento xeral do pleno. É dicir, para nós foi un pleno moi decepcionante porque vimos a un goberno desleal ca organización no sentido de botar balos fora. Por exemplo, no tema do túnel do Hórreo sempre é culpa de un funcionario, nunca é culpa da organización, igual que pasou co tema de protocolo. Estamos ante un goberno que non fala, que non negocia, é dicir, nos vivímolo na nosa propia pel. As facturas, connosco tampouco non negociaron, a conta xeral non a negocian, polo menos non comentan, porque eu son consciente que é un mero trámite, e a señora Miriam Louzao pois crea unha comisión de comedores e nin siquiera, é dicir, pregúntanos o día anterior ao do pleno se vamos a votar a favor. E estamos ante un goberno que falta a verdade ou que non sabe os datos que trae entre mans. É dicir, o concelleiro de Facenda en relación coa conta xeral veu a decir que era normal que a conta xeral se estuvera aprobando o 27 de novembro. Veu a decir eso, e a conta xeral tiña que estar remetida ao Consello de Contas antes do 15 de outubro. E estamos ante un concelleiro que cando fala das plazas de bombeiros e de policía local de 2019 ou 2022 tergiversa bastante a información porque, bueno, dito isto, o das facturas. Eu comparto plenamente e compartimos plenamente que nunca se viu neste concello que facturas quedaran sen pagar. Porque realmente todos os que estamos presentes na Corporación Municipal somos elegidos para facer, polo menos, é dicir, para contribuir a que Santiago sea un Santiago mellor. E unha das cousas que podemos facer precisamente desde a oposición é contribuir a que se paguen as facturas. E esas facturas adocían de un vicio de nulidade que, bueno, que se retrotrae a cando nós estuvemos gobernando e a cando estuvo gobernando tamén o Partido Popular. Sabe perfectamente de que vai a movida, falando mal, Entonces eu comparto plenamente a crítica de que o goberno non fala, porque dá a sensación de que é un goberno soberbio, con todos os respetos, sobre todo a excepción do Bloque Nacionalista Galego, e isto que quero que quede moi claro. Dito isto, cando hai facturas de por medio, as concelleras e concelleiros da oposición temos que facer o esforzo de pagalas. Agora lle dou paso a Xan e a Nerea, pero é que durante prácticamente toda a intervención de vostede víase na Cámara a Manuel César negando, polo tanto, señor César. A ver, non negociar. Nos negociamos todo. Señor Abal, cando negociou vostede a conta xeral? É que nunca negociou. É que non, eu preguntei se negociar. Señor Manuel César, polo menos decir, Marta Abal, vai a conta xeral, vai a conta xeral o pleno do vindeiro xoves. Tedes algún problema? No, nada. A ver, señor Abal, a conta xeral foi dictaminada na Comisión de Facenda do mes de outubro. Vostede sabe que ten 15 días hábiles de exposición pública. Tiña que estar remitida ao Consello de Contas antes do 15 de outubro. Enviouse un mes e medio despois. Responsabilidades que asume o goberno. A conta xeral é un documento técnico. A culpa é dos técnicos. A conta xeral é un documento técnico. A culpa é dos técnicos. Que non a fai xa sabemos, a culpa é dos técnicos. O concelleiro de Facenda. Vale, bueno, pois outra vez. Eu tamén, a ver, eu determinadas acusacións que recibín no pleno, sobre todo provenientes do Partido Popular, é mentira. A persoa que defende os temas de Facenda no pleno do Partido Popular se lle remitiu toda a información que solicitou, toda, e ademais é que hai unha cousa que, como vimos nestas últimas semanas, pois a veces pois deixa pegada e non hai forma de decir que non, que son os WhatsApps e os correos electrónicos. E que isto é o malo e o bo que ten estas tecnoloxías. Entón, eu sempre que se me pide información, que se pois falta algún documento, etcétera, sempre se envía. Por parte de algún outro grupo que non está aquí presente, tamén se puxo en contacto con eles para negociar os expedientes. Como vostede ben dixo no pleno, a maior parte deste 1.300.000 é casi 1 millón de euros que nos desatascamos,
que viña do ano 2021. Eu que non vostedes, nego. que vostedes Eu non nego. non deron, Recoñecerlles algo, a verdade. recoñeceron o mérito de ter Eu- desatascado ese expediente. E non o nego, señor Manuel César, pero tamén lles recoñezo que estamos ante un goberno soberbio. Dicimos yo no pleno e agora digo yo con todas as palabras. Bon, cada un califica teñen os que demais empezar como a negociar, porque e isto me refiro básicamente á sección do Bloque Nacionalista Galego. Que quede claro. Non sei se queren intervir xa neste debate que xa irrumpiu con debate precisamente, Xan Duro. Quería apuntar algunha cousa. Independentemente do debate de xestión de culpas ou xestión de responsabilidades ou quen fixo o que non, eu creo que todos como concelleiros e concelleiras temos unha responsabilidade, e é que a xente que traballou cobre. Eso é fundamental, eso é básico. E se para que esa xente cobre hai que levar un expediente e votarlo en pleno, eu creo que estamos para que se nos critique todo o que faga falta, e todo o tempo que faga falta, só faltaría, pero esos expedientes hai que aprobalos para que a xente poda cobrar. Eu sufrín este bloqueo durante 6 meses por unhas facturas do transporte de autobuses, que levou moitísimo traballo desbloquear, e chegou a non cobrar a nómina o persoal dese tal, tendo o Concello os trámites feitos e os cartos apartados para poder pagar. Entón, e non é que non se vaya a pagar, porque no momento que esa persoa, esa empresa afectada, se vaya a un xulgado, é automático. Págase, e págase con un interés de recargo por demora. Entón, creo que aquí estamos xogando dous planos distintos, e eu creo que xogar no plano de non efectivizar as facturas para que non se paguen e crean máis ruido político é dunha irresponsabilidade enorme, e neste caso teño que recoñecer que o PSOE votou a favor. Mentras que non escritos as tiveronse, o Partido Popular votou en contra. Dará as explicacións que quera dar o Partido Popular, pero a min resúltame totalmente incomprensible e nunca pasou neste Concello. Partido Popular? Como volvo a repetir, como dixen antes, a culpa sempre é do Partido Popular, verdade? Reitero, falta comunicación, falta de transparencia polo Bloque Nacionalista Galego. Non o negue, señor concelleiro, non o negue, porque a realidade. Falta transparencia e comunicación. Xa avisamos no pleno extraordinario que tivemos en novembro polo tema dos policías e dos bombeiros, que isto remataba, este xogo que teñen co Partido Popular dábase por finalizado pola falta de comunicación. Deuselles ese aviso. E nós non imos a ser cómplices dos vosos erros, non queremos ser cómplices de todos esos erros que están a cometer vostedes. Por que non dialogan con nós? Por que non o fan? Non queremos que estas facturas volvan a ser a tardar tanto en pagarse. O comercio local, as grandes empresas fan o seu traballo, sí, claro que fan o seu traballo, e teñen que cobrar, claro que sí, pero por que tardan tanto en pagarlle? Por que non o fan cando teñen que facer? Perdón, eu non, por aí non imos. A culpa é do Partido Popular, porque votamos en contra. Por que non pagan vostedes antes? Nós non imos ser cómplices, repito, desa tardanza, de como están facendo vostedes a xestión. Non pode ser peor, pero claro, como nunca saben asumir as súas responsabilidades, a culpa é do Partido Popular un momentiño, e están acostumados a que o Partido Popular lle aprobe o sasteña para que todo saia adiante. Así aconteceu no pleno extraordinario. Que pasaría se o Partido Popular votase en contra e o día do pleno extraordinario cos pagos da policía e dos bombeiros? Que pasaría? Pasaría o mesmo que aconteceu outro día. Nerea, non pasaría nada. Sí. Déixeme acabar e despois, por favor. Bueno, e despois o señor Berea non ten que explicarlles como teñen que facer o seu traballo, e o que fai falta é diálogo, comunicación. Nós queremos que esas empresas cobren, claro que queremos, e o pequeno local, pero o que queremos tamén é que sexan responsables dos seus actos. Non o están a facer ben, recoñezan no que non están a facer ben. Vostede é o concelleiro de Facenda. Outro día botaba a culpa de que pechou o túnel do Orrio porque lle morreu un familiar de primeiro grado o policía que estaba ali. Sí, son as palabras que dixo no pleno, está grabado. E iso é unha excusa. Se vostedes contaran co personal preciso para estar ali ese día, como calquera outra persona, eso nadie escolle cando falece un familiar, nadie escolle ese momento, nadie, pero ten que haber personal para poder cubrir a esa persoa, a ese funcionario, como correría en calquera outra empresa. Pero claro, a culpa é
que morreu ese familiar dese policía, non? Quería matizar algo, Xanduro, Manuel. É que levo escoitando o discurso desde o pleno extraordinario das horas de que pasaría se o Partido Popular non houbera votado, non pasaría nada, porque cas ausencias que tiñan, Nerea, cas ausencias que tiñades era un empate técnico e decidía o voto da alcaldesa. Así que podíades ter votado en contra, a medias ou nin votar. Pero saben perfectamente que os votos do Partido Popular son esenciales para vostedes, para o voso goberno. No caso do pleno, das horas extras non. Saben que é moi importante. Por que non dialogan con nós? Somos un partido como outro calquera. Necesitamos diálogo e comunicación, transparencia. Adiante, Manuel. Venega. O Partido Popular é especialista en manipular as palabras do resto, non? Entón, pois, alá eles. En canto ao pagamento das facturas, nós tiñamos moitas chamadas destes fornecedores pequenos e que lle estábamos dicindo que a partir do venres iban a cobrar. A partir do venres non cobraron porque o Partido Popular votou en contra. E non me acusen de non pasar información e de non negociar, porque volvo a repetir, é que os teño por escritos, teño whatsapps intercambiados ca súa compañeira que defende os temas de Facenda no pleno, donde se me pide información, se lle envía lista de facturas, etcétera, etcétera. Na comisión informativa, precisamente por eso se chama comisión informativa, non pediu aclaración de nada. O Partido Popular ten ali sentados 3 representantes, ningún deles abriu a boca para pedir información de nada. Entón, non veñan agora dicindo que non teñen información, o expediente iba completo, sempre si falta algo ou consideran que algo non está claro, piden información, se lle envía. Entón, esas son desculpas de mal pagador. Son desculpas, votaron en contra de que se lle pagan a pequenas, medianas, autónomos que están esperando para cobrar esas facturas. Marta Val quere intervir, despois Nerea tamén. Moi breve, o que vexo aquí é soberbia, tanto soberbia do Partido Popular como soberbia tamén do goberno. Soberbia do Partido Popular, porque, insisto, o que nunca pasou neste concello é que un pleno tirara abaixo facturas como está pasando durante esta legislatura. Eso nunca se debe dar. E hai que esforzarse, eu recoñezo, aí o PP ten que perder a súa soberbia e falar co goberno, porque o goberno tamén é soberbio, porque a comisión informativa chégase cos temas máis ou menos negociados. Isto, vamos, é la esencia do Concello de Santiago, chéganse cos temas máis ou menos negociados. Entonces, sí que hai soberbia do equipo de goberno. Esa non é o primeiro caso de soberbia que temos. Temos que estar detrás do equipo de goberno para que nos den os expedientes para poder buscar razóns para poder votar a favor sin enfadarnos e sin indignarnos. Manuel, levantou a man tamén. Bueno, claro, a Nerea se llevan acumulando aí a ver, é que estáse nos acusando de soberbias. Nos negociamos con todo o mundo que quere negociar, pero é que hai xente que non quere negociar. Entón, nós non podemos negociar con quen non quere negociar, evidentemente. Isto é o que está acontecendo. Mira, se fóramos a votar en contra o día do pleno extraordinario, o noso compañeiro Evaristo estivera ali. Podía vir ao pleno. Si vamos a votar en contra. E en segundo lugar, como son capaces de decirlle aos autónomos que iban a cobrar o viernes sin saber o que se iba a votar no pleno? Pues que transparencia hai? Como digo, é algo inaudito que non se paguen as facturas no pleno. A culpa é de vostedes, non bote balóns para. É algo inaudito que non se pague, non se lle pague ás empresas que vostede representa, a todas as mulleres de Santiago, que non represente tamén a todas as empresas de Santiago. É unha pena que non as represente a todas tamén. Quen está gobernando o Bloque Nacionalista Galego? Quen se ten que ocupar de pagar esas facturas? Vostedes. Quen ten que comunicarse? Quen ten que dialogar co resto dos grupos? Vostedes, porque se non teñen seguros os votos, se non teñen asegurados os votos de quen asentou aí a alcaldesa, de quen vos fixo estar no goberno, se non os ten asegurados, para negociar fan falta dous. E cando un non quere, o outro non pode negociar. Pero vostedes non dan pé a dialogar, nin dialogan cos veciños, nin atenden as súas necesidades, van dialogar cun partido o que non nin vostedes están facendo unha política de terra queimada.
de non darlle nada a este goberno, de total obstruccionismo. Se non quixéramos dar nada a este goberno, votaríamos en contra. E tamén de decir agora aquí e durante o pleno que non se quixo falar. E é mentira que non se quixo falar. É mentira, recoñézano, vostedes non queren falar. Que non queren falar son vostedes. E non o decimos nós, sino toda a cidadanía que está esperando a unha resposta de queixas ou a chamadas desde o ano 2023 e levan agardando unha resposta de parte do goberno local. Eu recibo todos os días a toda a xente que me aparece pola porta. Estou falando do goberno enteiro. Eu son parte do goberno tamén. Enteiro. Por eso, vostede tamén está. A actitude deste goberno sempre é recibir a todo o mundo, dialogar con todo o mundo. Pero como son capaces de seguir mentindo? Bueno, quedan 5 minutos. Marta Val pide tamén para ir concluindo, pero a mí sí que me gustaría aquelas persoas, entidades, empresas, PEMES que teñen 1.300.000 en total, que ocurre con estas facturas, cal é o seguinte paso, cando as cobrarán, que ten que acontecer, que supoño que será unha preocupación mayúscula. A ver, o seguinte paso nos levalo a un pleno o máis próximo posible, non? Entón o próximo pleno que haxa, levalas. Vaise falar con todo o mundo, a ver si agora, a ver si chamando por teléfonos e convocándos a todo o mundo, pois decide o voto para poder sacar estas facturas adiante, porque ata agora non aconteceu isto. Marta. A ver, recta final, Recta final, sí. Eu o que lles pido tanto ao goberno como á oposición, ao Partido Popular e o resto da oposición, é que rebaixe a súa soberbia e se poñan á altura das circunstancias. O que nunca se pode facer é dar unha bofetada ao goberno na cara dos provedores. E o Partido Socialista eso sempre o tuvo claro. Sabemos que temos que votar a favor, que a nosa abstención non chega. Sabemos que temos que votar a favor para poder pagar facturas. E iso é o que levamos facendo desde o minuto 1 desta legislatura. Entonces, a nosa recomendación para o goberno é que rebaixe a súa soberbia e fale ca oposición, e a nosa recomendación tamén co Partido Popular é que cando se trate de facturas, eu xa sei que é complicado porque hai que estar detrás dos expedientes, son plenamente consciente, pero cando se trate de facturas, miren esos expedientes con cariño e pensen nos provedores que están deixando de cobrar. Últimas conclusións, 20 segundos cada un. Sí. Nerea e Xanduro. Nada, dende o Partido Popular o que queremos é decir que nos queremos que esas facturas si que se paguen, pero no plazo que teñen que pagarse, non demorarse tanto. Aínda están o do Nadal pasado sin pagar, e xa publicaron a grandes voces Nadal do 2025. Cando van cobrar? Cando? Que teñan transparencia, que teñan comunicación, que dialoguen, que deixen un lado a soberbia, por favor. Para rematar, simplemente o que pido é responsabilidade. Hai nóminas, hai familias, hai traballadores e traballadoras esperando para cobrar, así que por favor apróbense as facturas. E remata Manuel. Vostedes con esta actitude non están axudando a pagar antes as facturas, están facendo todo o contrario. Son vostedes, e non se ría, que é un tema sensible, non? Vostede é o responsable, é o concelleiro de Facenda e o Bloque Nacionalista Galego que esas facturas non se paguen. Dialoguen e non boten balóns fora, nada máis que decir. A ver, esa é a actitude democrática que ten vostede. Non, esa actitude que ten o Bloque Nacionalista Galego de traballar, que a ti se vos está indo das mans. Respeto tamén o necesitamos todos. Non lle falte o respeto a vostede. Nin eu a vostede. Empezamos decembro pois con o primeiro debate dos que van a acontecer. Este penso que é o terceiro xa que facemos nesta casa. E bueno, pois falando de seguridade, falando de outros moitos asuntos, hoxe do 25N, do xeito que teñen algúns sindicatos de celebralo, e tamén dese bloqueo, din algúns do Partido Popular para ese pago de facturas pendentes de 1,3 millóns de euros. Graciñas aos 4 por vir, que pasedes boa semana. Igualmente. Boa semana.